instrumento ao servizo de todas e de todos os galegos. Un instrumento para defendermos os nosos dereitos básicos fronte a posíveis abusos e injustizas do poder. Supúñase que o valedor era escollido polo Parlamento con criterios de imparcialidade, independencia e rigorosidade á hora de analizar e interpretar a lei. Desde que Benigno López foi nomeado titular da institución do Valedor do Pobo por acordo do Parlamento de Galiza, teimou en demostrar coas palabras e cos feitos que non tiña interese ningún en cumprir ningunha das tres premisas enunciadas antes. Que agardar de alguén que, cando exercía de magistrado, facía asinar os seus escritos co ridículo xiro "se firma en la ciudad en la que tiene su sede este tribunal", con tal de non empregar o legal e lexítimo topónimo da Coruña. Que agardar de alguén que inauguraba o seu exercicio no cargo asegurando que non eran necesarias medidas para a promoción do galego na xustiza ou que a materia da lingua no ensino debe ser unha maría para que as nenas e os nenos non lle collan xenreira. Que é agardar de quen sistemáticamente se nega a tramitar queixas cidadás motivadas pola vulneración dos dereitos lingüísticos cando a lingua discriminada é o galego. Non é a primeira vez que diversas voces reclaman o cesamento do Valedor do Pobo. Porén, a reivindicación fíxose clamor nos últimos días, logo de saberse que esta institución avalaba a solicitude de censura a un libro de texto de coñecemento do medio de quinto de primaria por cometer o delito terrível de reproducir nas súas páxinas o falar dos símbolos de Galiza que este noso país ten lingua propia e que esa lingua propia é o galego, como azul é a faixa que atravesa a nosa bandeira ou como é o Miño o río principal do noso territorio. Anatema para algunhas e para algúns a quen o que en realidade parece proerlles e moito é que en Galiza teñamos lingua propia. Sei que queren que cada vez que aparezan algures que o galego é a nosa lingua propia, cantas menos veces apareza mellor, tamén debe aparecer inmediatamente que o castelán é lingua oficial, non vai a ser que alguén o esqueza.